Esta medida entrou en vigor a finais de outubro. Dende entón, a Policía Local non tramitou ningunha sanción por exceso de velocidade no centro de Pontevedra, algo que demostra o alto grado de cumprimento desta limitación entre os veciños da Boa Vila. Aquí en Pontevedra está bastante asumido o tema das velocidades, o tema da convivencia no centro urbano e todos os que conducen ao final tamén camiñamos, entón está moi ben acollido. E non estamos percibindo ningún tipo de diferenza entre a limitación que antes existía a 20 do que agora supón a 10. A pesar destes datos positivos, o Concello asegura que hai excepcións. En concreto, o Goberno municipal pon o foco nas empresas que utilizan sistemas de reparto en ciclomotor, repartidores que xeran unha certa sensación de inseguridade entre a veciñanza. Fixemos un traballo de sensibilización, de información, tanto das normas de circulación, das velocidades, do tema de que non poden aparcar na beirarrúa, de que non poden circular pola beirarrúa, de que teñen que ir a modo, dos límites, do tema de que non se pode conducir consumindo drogas, bueno, todas as normas que lles afectan e moita sensatez. A propia policía me recoñecía que estaban moi sensibilizados coa normativa existente no centro da cidade, sabían perfectamente que tiñan que ir a modo, que teñen que ter cuidado, que teñen que respetar os peóns e moita sensatez. Co obxectivo de sensibilizar e concienciar a toda a cidadanía, o Concello pon en marcha unha nova campaña específica de control de velocidade nas rúas de plataforma única. Esta levarás a cabo do 29 de novembro ao 5 de decembro e nela utilizaranse radares móviles.